Continuamos agora coa conferencia que nos vai impartir Jesús Reimodia. Jesús Reimodia é licenciado en Historia, máster en Servicios Culturales, traballou en diversos proxectos, fundamentalmente de tipo arquivístico, dentro da Administración e tamén da empresa privada, estando, por exemplo, á fronte da área de arquivo e documentación do Diario El Progreso. Desde 2022 é arquiveiro municipal no Concello de Lugo e hai que felicitalo moito por o seu traballo, por o realizado hasta ahora e polas expectativas que nos está xerando. A súa ponencia titúlase A terra entre as mans, arquivos, memoria e identidade no rural. Moitas gracias, Lola. Boas tardes e benvidas e benvidos a Lugo. Eu vou vos a falar, como ben dixo aquí a compañeira, de arquivos municipais, de memoria e de identidade no rural, dende un punto de vista un pouco máis teórico, sen perder de vista o práctico, por suposto. A miña comunicación titúlase A terra entre as mans, e titúlase así porque ese é o lema dende o pasado ano, na área de participación e servicios para a veciñanza da cal depende o arquivo municipal, editamos un calendario centrado nas parroquias rurais do Concello de Lugo, feito con fotografías que foron doadas polos veciños. Sentíamos que tiñamos unha débeda que obviamente non queda saldada con isto, pero sí queríamos que isto supuxese unha nova maneira de facer, unha nova óptica dende a cal enfocar as cousas no arquivo. A relación de Lugo co rural é unha relación moi estreita e unha relación moi especial. Somos un concello de en torno a 100.000 habitantes e a capital é unha pequena cidade situada no medio dun enorme territorio rural. Temos 54 parroquias rurais que están espalladas por en torno a 330 km cadrados. Somos o terceiro termo municipal máis grande de Galicia, despois de Fonsagrada e de Vilalba, se non me equivoco. E aquí, aínda que poida parecer que non, tamén vivimos esa eterna dicotomía entre o rural e o urbano e as ideas asociadas a cada un deses ámbitos. É posible que a pandemia conducise a unha certa revalorización da vida no rural, pero as connotacións que ainda leva aparelladas pois siguen presentes. A cidade é voraz e a cidade tende a devorar todo o que ten ao redor, a devorar recursos, persoas, servizos. E no medio desa voracidade que todos asumimos como algo normal, prestarlle atención ao outro lado parece que é visto como algo case extraordinario. E os arquivos, lóxicamente, pois non escapamos desa realidade. Somos fundamentais para o correcto funcionamento das institucións e tamén un servizo cultural básico para a cidadanía. Pero, ao final, dentro destas máximas que son incuestionables, pois hai moitos matices. Por facer unha comparativa que vos resulte ilustrativa disto, Lugo ten unha terceira parte da poboación do Concello de Lugo, temos ao mesmo tempo o dobre de parroquias rurais. E eu atreveríame a decir que, aínda que as diferencias entre os dous concellos son máis que evidentes, o perfil tipo de usuario do Arquivo Municipal de Vigo e do Arquivo Municipal de Lugo moi probablemente sexa similar. Un usuario urbano, posiblemente de perfil técnico, e que queira acceder a algún expediente de tipo urbanístico, seguramente unha licencia de obra ou unha licencia de actividade. Pode ser que a nosa condición de arquivistas de cidades, vamos a decir, máis ou menos importantes, nos impida ter unha visión real do que é a prestación ou non de servizos arquivísticos no rural. Por iso creo que é fundamental que comecemos por determinar cantos arquivos municipais en contornas rurais existen en Galicia. E para iso temos que facer primeiro o paso previo, saber cantos arquivos municipais hai en Galicia, que parece unha cuestión sinxela, pero non o é. Para iso, tomei como base os datos que se establecen no Informe sobre os arquivos públicos en Galicia, unha perspectiva de xénero e feminista do ano 2019. E este informe identifica 32 arquivos municipais, entendendo como arquivos municipais, aqueles que contan cun persoal técnico especializado que non sempre ten a categoría de arquivista. Eu tentei actualizar esa cifra ao ano 2024, no que estamos, e engadín 5 arquivos máis na provincia da Coruña e un máis na provincia de Pontevedra, ata un total de 38. Visto isto,
o baremo que vamos a establecer para saber cantos arquivos municipais en contornas rurais existen é o límite dos 10.000 habitantes. Ese é o límite que se marca na Lei de Arquivos de Galicia no ano 2014, tamén noutras leis de arquivos de España, a partir do cal as deputacións provinciais terían que prestar unha especial atención aos arquivos municipais. Se aplicamos este baremo, dos 38 pasamos a 5 arquivos municipais en concellos de menos de 10.000 habitantes. Son eses que vedes aí: Arzúa, Bergondo, Mañón, Ortigueira e Pontedeume, todos na provincia da Coruña. E nas provincias máis rurais de Galicia, que son Lugo e Ourense, nin tan só un. Eu son consciente que estes mapas son controvertidos e que facer estatísticas sobre os arquivos municipais en Galicia é complicado. Seguramente algunha destas cifras xa baile, pero, sexa como for, as cifras son desoladoras. E o que está claro é que os arquivistas sempre estamos na necesidade de reivindicar a importancia dos servizos que prestamos. Pero si xa é complicado que moitas institucións aposten por nós en ámbitos urbanos, isto en ámbitos rurais é un debate que casi nin tan sequera está en riba da mesa. Dicíame hai algúns anos un traballador do Concello da Pastoriza que como vamos poñer aquí a alguén que faga o mesmo que fas tú, porque iso é inviable. E, bueno, efectivamente a falta de concienciación é algo co que sempre temos que lidiar. E tamén un dos factores clave os que apunta Eva Gómez Sánchez na súa ponencia Transparencia e acceso en archivos municipales del medio rural e el impacto de la COVID-19. Ela tamén tivo que lidiar con eso cando formou parte do equipo que inventariou os fondos do Arquivo Municipal de Riaza, en Segovia, unha pequena localidade de en torno a 2.000 habitantes, pero que ten un rico fondo documental que ven dende a Idade Media. Pois ben, Eva Gómez Sánchez o que fai é sinalar unha serie de fórmulas dentro do marco das institucións que permitirían dotar de servizos arquivísticos de calidade á veciñanza do rural. E as claves que nos dá Eva son as seguintes. A primeira sería a creación dun corpo de arquivistas funcionarios locais con habilitación nacional, do mesmo xeito que existen de secretarios ou de interventores, pero con arquivistas. A segunda clave que nos aporta Eva é a de aplicar unha visión multidisciplinar. Ela sinala o exemplo da Asociación de Arxivers de Cataluña, que firmou, creo que no ano 2019, un convenio co Colexio Catalán de Secretarios para formar os secretarios de concellos pequenos en materia de arquivos. O terceiro punto sería establecer plans económicos por parte das deputacións provinciais e de comunidades autónomas convenientemente regulados, e tamén achegar a administración electrónica pois a través de cursos ou de charlas. E, en cuarto lugar, estaría o de crear un corpo de arquivistas de deputacións ou de mancomunidades. A fórmula das mancomunidades é na que me quero centrar agora, porque é unha fórmula que tamén recolle a Lei de Arquivos de Galicia, pero que aquí non se aplica. Pero, noutros espacios do Estado español, sí se aplica e con bastante éxito. Por exemplo, na Comunidade Valenciana. Na Comunidade Valenciana hai agora mesmo 7 mancomunidades de municipios que teñen un servizo mancomunado de arquivo, que son Ribera Alta, Valdalbaida, La Safor, Valdigna, Canal de Navarrés, La Costera Canal e Marina Alta. No caso que vos traio aquí, que é o da mancomunidade da Safor, o servizo mancomunado de arquivos estaría formado por 2 persoas que atenden a 24 concellos, que van dos 6.000 habitantes de Xeraco, que é o máis habitado, aos 149 de Castellonet de la Conquesta, que sería o menos habitado. E, ademais, conseguiron conformar unha fototeca comarcal con 1.411 imaxes que foron cedidas por particulares e por asociacións desta mancomunidade. Na da Val de Albaida, que vedes aí limitando coa Safor, o Servizo de Arquivo traballa para 32 concellos e, ademais, é importante sinalar que traballan a través dun sistema de módulos. Cada un deses módulos ten 4 horas de intervención, de tal modo que os concellos, segundo as súas necesidades, contratan un número de módulos ou outro. Hai outros modelos, por exemplo, o da comarca de la Sidra, en Asturias, que está formada por 5 municipios, que son Vimenes, Cabranes, Colunga, Nava e Sariego, e ali, en vez de funcionar por módulos, teñen unha arquiveira itinerante, que desde 2002 xestiona 4 destes arquivos municipais.
Os arquivos temos, ademais, un papel ineludible na preservación da memoria das comunidades ás que prestamos servizo. Os municipais somos o tipo máis numeroso de arquivo e o máis achegado á cidadanía. E o noso papel como custodios e como guardiáns dun ben tan volátil como é a memoria obríganos a ir creando comunidade, aunando distintas realidades e distintas sensibilidades. A documentación dos arquivos municipais actúa como garante de dereitos e como mostra de transparencia das institucións municipais, pero tamén é o legado dun pobo. Porén, as dinámicas institucionais nas que nos movemos conlevan unha infrarrepresentación do rural nos fondos documentais municipais. E non só do rural, tamén das mulleres ou de outros colectivos sociais minoritarios. O que fora o presidente da Sociedade Americana de Arquivistas, Mark A. Green, denominábaos underdocument groups, como vos indico aí, e situaba os arquivistas como actores visibles na loita por formar historia e memoria social. Por tanto, tamén se incluiría dentro das nosas tarefas a de dar visibilidade a estes espazos e a estes colectivos e incorporalos, sempre que sexa posible, aos fondos que custodiamos, para que o patrimonio documental local sexa un reflexo fiel da sociedade. Moitas veces, para evitar a desaparición da memoria dun lugar, a solución pasaría, entón, pola adquisición de fondos privados para incorporalos ao Fondo Documental Municipal, a través da compra ou a través da doazón, sobre todo de fotografías. Eu traigovos aquí un exemplo que me pareceu moi significativo e é o do Arquivo Audiovisual de Redondela, en Pontevedra. Neste caso foi o Arquivo Municipal desta localidade o que actuou como líder do proceso de conformación deste arquivo audiovisual a través da recompilación e da digitalización de fotografías dos veciños. De feito, no pasado mes de outubro, unha veciña da parroquia de Quintela, Carmen Teles, doou 150 fotografías da súa colección familiar. Certo é que, como vos imaginades, Redondela non cumpliría ese parámetro que puxemos antes dos 10.000 habitantes, ten case 30.000. Pero trouxe unha colación porque eles sí detectaron, a medida que iban conformando este arquivo audiovisual, a infrarrepresentación do rural. E por eso, no acto de doazón da colección da veciña Carmen Teles, que vedes aí na fotografía da parte inferior, a alcaldesa fixo un chamamento a todos os veciños das parroquias rurais para tentar encher ese baleiro que había de fotografías das parroquias rurais. Outra parte vital do papel dos arquivos como garantes da memoria no rural é o de erixirse nos grandes centros de investigación da historia local. O exemplo que vos traio é o do pequeno municipio asturiano de Ribadedeva, que está no límite xa con Cantabria, onde o Arquivo Municipal promoveu a creación dun censo de emigrantes para dotar a investigadores e a cidadanía en xeral dun potente instrumento que permitise afondar nun dos procesos que deixou maior pegada na conformación da súa identidade, que foi o da emigración. Ademais, hai que dicir que en Ribadedeva tamén se atopa o Archivo de Indianos, que é dependente dunha fundación de ámbito privado, que xestiona tamén un museo e unha biblioteca especializada, co cal, digamos que se xerou unha especie de sistema de centros de documentación para os investigadores centrado no caso da emigración e dos indianos. En estreita relación con isto, tamén estaría o papel do Arquivo Municipal como provedor de fontes para a recuperación da memoria histórica. Os traballos destinados ao recoñecemento e reparación das víctimas da Guerra Civil e da represión exercida polo réxime franquista precisan da documentación dos arquivos e, evidentemente, precisan da documentación dos arquivos municipais para coñecer identidades, para atopar lugares e para reconstruir feitos. En Benacazón, que é un pequeno municipio sevillano de en torno a 7.000 habitantes, chegaron á ubicación exacta dunha foxa no cemiterio local gracias a un traballo de investigación coa documentación do Arquivo Municipal da man da documentalista e arqueóloga María Concepción González. Estudaron series documentais do cemiterio, rexistros de obras, libros de facenda local, documentación diversa, que lles permitiu no ano 2019 atopar unha foxa común na que estaban varios veciños que foran fusilados no ano 36, incluído o exalcalde José Ortiz Garrido.
Tamén debemos fixarnos naqueles casos nos que os arquivos actúan como forzas motrices para a posta en valor da memoria local en ámbitos, digamos, especialmente despoboados ou en lugares que están marcados por unha historia, vamos a decir, singularmente tráxica, que se prolongou ao longo de diversas décadas. A construción do encoro de Iznájar na década de 1960 cambiou por sempre a historia deste municipio cordobés, que na actualidade non chega nin a 4.000 habitantes, e ali naceu o proxecto Iznájar Memoria Sumergida, que tivo como principal obxectivo documentar este cambio e recoller todo relacionado con ocupacións de fincas, con expropiacións, correspondencias, etc., documentación que despois foi depositada no seu arquivo municipal. Xunto a isto, este proxecto tamén buscou a cesión de fotografías por parte da veciñanza e de certas institucións como a Confederación Hidrográfica del Guadalquivir, vídeos e testemunhos orais de persoas que viviron de primeira man este feito que cambiou as súas vidas. E é que cando a historia dun lugar queda marcada por un feito, digamos, traumático, a recuperación da memoria pasa inevitablemente non só por rememorar eses feitos, senón tamén por poñer caras, por recuperar historias e por reconstruir o que foi para darlle sentido ao que está sendo e o que vai ser. Iso foi o que pasou en Iznájar, o que pasou en moitísimas localidades españolas e tamén o que pasou nas Illas Trémiti, un pequeno arquipélago do Adriático na rexión de Apulia, en Italia, de non máis de 500 habitantes. En Trémiti instalouse unha colonia penal a mediados do século XIX e que durante os anos do réxime fascista de Mussolini, o seu último período de actividade, funcionou como presidio para homosexuais. Neste caso foi a Administración Regional a que tomou as rendas a nivel arquivístico, concretamente a Superintendencia Arquivística e Bibliográfica de Lepuglia, que no ano 2019 iniciou os traballos de organización e descripción do arquivo da colonia penitenciaria das Illas Trémiti dentro da financiación do 8% cultural do Consello de Ministros italiano. A recuperación desta documentación veu acompañada de diferentes charlas e actos para poñer en valor estes traballos e todos eles están subidos a internet na web Open Memory Apulia. E con eles buscouse por en valor a memoria dos presos de Trémiti, un lugar que por sempre vai a quedar marcado por esta colonia penal. Como vedes na fotografía da esquina superior dereita, l'Isole Trémiti non dimenticano, as Illas Trémiti non esquecen. Finalmente, no labor dos arquivos municipais como guardiáns do patrimonio documental local e para poder cumprir con todas estas tarefas, penso que é absolutamente crucial a labor pedagóxica, a labor divulgativa. Gustaríame decir, neste caso, que a tradición arquivística francesa outorga unha enorme importancia ao aspecto didáctico no que xogan un papel fundamental os arquivos departamentais, que, digamos, se ocupan do ámbito xeográfico similar ao da nosa provincia. Deles dependen todos os arquivos públicos que están por debaixo, incluídos os comunais, que son os arquivos municipais. E elaboran, pois, diferentes publicacións especiais e tamén talleres de traballo cos nenos das escolas a través da documentación de arquivo. Eu traigo vos aquí o exemplo dos arquivos departamentais dos Vosgos, que é unha rexión que limita con Alemania, que ten unha grande tradición agrícola e forestal. Pero non só temos exemplos en Francia, tamén temos exemplos moi significativos aquí en España. Por exemplo, o do Servizo de Arquivos da comarca Olla de Huesca, que no ano 2018 elaborou unha preciosísima unidade didáctica para os nenos chamada El Archivo de mi Pueblo, tedela en internet, é maravillosa. E ademais tamén fixeron unha especie de xogo, unha iniciativa máis lúdica, estilo escape room, que se chamaba Salvemos el Archivo. Todo isto fixeron co gallo do Día Internacional dos Arquivos no ano 2018 e gracias a isto os nenos coñeceron os principais conceptos da teoría e da práctica arquivística. Este Servizo de Arquivos da comarca Olla de Huesca xa empezara con esta iniciativa un par de anos antes, elaborando unha guía un pouquiño máis formal para arquivos municipais e para concellos, que esta que tedes na esquina superior dereita, e que divulgaron tanto en formato físico como en formato digital. Penso que despois de facer este breve percorrido, digamos, polo marco institucional, cabe facernos varias preguntas. Dende o ámbito da arquivística municipal, estamos cumprindo coa veciñanza do rural? Conseguimos darlle saída ás súas necesidades culturais específicas e, sobre todo, ás súas necesidades arquivísticas?
E, finalmente, tendo en conta que os arquivos municipais estamos chamados a ser os garantes da memoria no rural, estamos a exercer realmente ese papel no noso día a día? Eu creo que ante estes interrogantes, e seguro que cada un de nós manexa unhas respostas ou outras, compre mirar un pouquiño máis aló das estruturas nas que nos movemos, moitas veces excesivamente encorsetadas ou anquilosadas nunhas dinámicas que ou non funcionan de todo ben ou non nos achegan os resultados desexables. E é que, ante necesidades que están aí e as que nós non conseguimos dar resposta, pois alguén ya ten que dar. E moitas veces é a propia cidadanía que se organiza e a que se xestiona para tratar de solventar problemáticas comuns, tamén no eido da arquivística e no eido da memoria. A memoria corre un risco constante de desaparecer, corre risco constante de esmorecer. Pero, por fortuna, eu penso que a sensibilidade sobre este tema cada vez está máis presente na sociedade. E por iso temos numerosos exemplos ao noso redor da forza que pode exercer un grupo a prol dunha causa. Nestas xornadas estamos vendo moitas, imos ver moitas máis, e a min gustaríame traervos unhas cantas un pouco distintas. En primeiro lugar, temos na provincia de Ourense Maceda en Imaxes, que foi unha iniciativa que naceu no ano 91 da man da Asociación Recreativa Cultural Radio Maceda, da Comisión de Festas e do fotógrafo local Antón Gómez. Na actualidade, todos esos materiais recompilados están albergados nunha web coa finalidade, como vos poño aí, de crear unha comunidade interxeneracional que aproveite conxuntamente o coñecemento das persoas maiores e os datos do patrimonio histórico que teñen coas habilidades digitais dos mozos e as ferramentas actuais. Outra moi distinta, Galdo, o que queda na memoria, elaborada por un investigador desta parroquia de Viveiro, por Paco Salgueiro en 2018, para manter a memoria dos oficios tradicionais, así como algúns feitos, vivencias e tradicións ocorridas en Galdo. Como el mesmo apunta no comezo da súa obra, quero evitar que ao pasar 2 ou 3 décadas, cando os veciños de entre 60 e 90 anos nos deixen, e con eles os seus recordos, se perda esta parte da memoria colectiva da parroquia. Outro exemplo, radicalmente distinto, o arquivo digital do Festival de Cine de Cannes, Cannes Pontevedra, non Cannes Francia, creado pola profesora e investigadora Rosana Vivar, co obxectivo fundamental de, como vos poño aí, conectar o arquivo dos contidos do festival coa preservación da memoria rural da aldea, rescatando e digitalizando vídeos, grabacións de audio ou fotografías. Nesta intención de preservar o patrimonio documental da aldea, este arquivo digital conectaría con outro proxecto que tamén están elaborando dende este festival, que se chama Cannes 303, no que xa teñen varias pezas sobre feirantas ou o contrabando. E tamén, o último exemplo que vos traio é o do legado activo Beiras Cal, un colectivo que busca manter viva a memoria do oftalmólogo santiagués Antón Beiras e da súa muller, a famosa pedagoga lucense Antía Cal, a través dos procesos documentais e, sobre todo, da descentralización dos centros de difusión cultural e de animación. O pasado 24 de xullo, o legado activo Beiras Cal inaugurou no Concello de Muras, no norte da provincia de Lugo, a exposición A Malla de Pascual 1957, con 35 fotografías que o propio Beiras tomou na aldea das Águias, de onde era a súa muller, e que retratan unha malla tradicional. Esta exposición foi todo un éxito e incluso mobilizou a todos os habitantes do Concello para, como vedes aí no titular de La Voz de Galicia, intentar localizar quen era esa nena que aparecía no cartel da exposición e que era a única que non tiñan identificada. Fixeron unha campaña a través de redes sociais. Xa remato enseguida, Lola. O profesor Jonathan Reiner fala no seu traballo A cidade como arquivo, da necesidade de facer historia a través dos arquivos, pero dun xeito un pouco máis alternativo, posmoderno, como di el, para sacar á luz as historias perdidas, as historias negadas e as historias ocultas. Gustaríame pechar a miña intervención con dúas historias que creo que dun xeito ou outro reflicten isto, dúas historias que se deron aquí en Lugo, moi preto de nós, e ademais dúas historias que levan nome de muller. Curiosamente levan o mismo nome, que é o nome de María. A primeira historia, a nosa primeira María, é Maruja Roca, unha muller que naceu en Castro de Rei ao comezos do século XX e que, tras mudarse a Baralla cando era nena, casou e foi vivir a Becerreá, capital dos Ancares. Maruja conseguiu unha cámara fotográfica
e converteuse na única fotógrafa dunha vila nun tempo no que esa era unha profesión non só máis ben urbana, senón máis ben unha profesión de homes. Revelaba as fotos nun cuarto escuro da súa casa e axudáballe o seu fillo Suso. E ali vían a luz non só as fotos carneo ou os retratos das familias de Becerreá, senón tamén a vida na montaña lucense. Maruja fotografaba as veciñas e tamén os mendigos, os xitanos, os vendedores ambulantes e incluso creaba os seus propios mundos de fantasía. O seu fillo Suso, ese que lle botaba unha man e que faleceu recentemente, tamén se converteu en fotógrafo. O seu arquivo familiar inclúe as 50 fotografías artísticas de Maruja e todas as que fixo el posteriormente. E é moi importante nisto de falar das historias ocultas, que neste caso xa non é, porque a súa sobriña Nieves Neira, amiga xornalista del Progreso, que desgraciadamente non nos pode acompañar nestas xornadas, foi a que descubriu a Maruja Roca, gracias ao seu tío Suso. E todos nos recuperamos a Maruja gracias a Nieves Neira. E é que, como ela mesma di, son moitas as dobras da historia, sobre todo cando se pregan no vestido dunha muller. A segunda historia, a última que vos vou a traer, a nosa segunda María, é unha muller que naceu nunha pequena localidade de Córdoba, en Belmez, viviu na Cañiza, pasou varios anos en Santurrarán, en Guipúscoa, e acabou a súa vida aquí, en Lugo. Fálovos de María Gómez González, a que foi a primeira alcaldesa democrática da Cañiza e de Galicia entre marzo e xullo do ano 1936. Co inicio da Guerra Civil, María foi levada a prisión, primeiro a Ribadavia e logo a Vigo. Ali librouse por moi pouco da morte, gracias a que finxiu un embarazo, e iso permitiulle a conmutación da pena. Por iso foi trasladada ao cárcere de Santurrarán, en Guipúscoa, e ali coñeceu a Urania Mella, da Unión de Mulleres Antifascistas, que se convertería na súa mellor amiga e na súa alma xemelga. As dúas viñeron vivir a Lugo e viñeron vivir a unha casa que está moi preto de aquí, na mesma praza na que se atopa este centro. Coa desgraza engadida de que, cando miraban pola ventá, volvían a ver un cárcere como aquel do que acababan de saír. Urania morreu aos poucos meses de chegar a Lugo, pero María fixo aquí a súa vida, converteuse en enfermeira, chegou a ser incluso poetisa amateur e morreu no ano 86. Foi gracias á consulta dun usuario do Arquivo Municipal de Lugo que eu coñecín a historia de María e a historia de Urania. Foi gracias a iso que eu puden poñerme en contacto con aqueles que comezaran a tirar do fío antes que a min, ca investigadora Iria Presa, con Marta Pérez, de Inversa Teatro, e co poeta Claudio Rodríguez Cer. E foi tamén gracias a iso polo que me din conta que un anaco da historia do meu concello e un anaco da historia de Galicia permanecía en estado latente mirando por esa fiestra que vedes na fotografía, cara o que onte era un cárcere e que hoxe é un centro de memoria. Xa para rematar, facer comunidade, crear identidade local e brindar significado á idea de cidadanía a través dos arquivos municipais. Eu penso que eses deben ser os nosos obxectivos como arquivistas. O camiño a seguir como arquivistas municipais é o de actuar como motores da preservación da memoria e o de dirixirnos na mostra máis visible de que na nosa aldea, na nosa parroquia ou na nosa vila estamos unidos por unha identidade compartida e por un pasado común. Temos, por tanto, que asumir un papel guía na apaixonante tarefa de sustentar a identidade comunitaria, de preservar a memoria colectiva e, sobre todo, de dotar a veciñanza de ferramentas para facernos máis fortes no noso camiño cara ao futuro. Nada máis pola miña parte. Moitas grazas. Moitas gracias, Suso, unha comunicación extraordinaria. Gracias.